As máquinas empezan a traballar en Nugallás, onde a Deputación creará o futuro Parque Central de Galicia, co obxectivo de poñer en valor o punto exacto onde se sitúa o Centro Xeográfico Galego e convertelo nun revulsivo turístico e económico na comarca da Ulloa. O presidente e a deputada provincial, impulsora desta iniciativa, a ulloana Pilar García Porto, achegáronse este xoves ata o lugar, situado na parroquia de San Fiz de Amarante, Nantas de Ulla, para supervisar xuntos técnicos o inicio destos traballos que comezarán pola zona de estacionamento e mellora viaria de acceso ao parque. Esta primeira actuación, que neste plano mostra como será, executarase nun prazo de 6 meses e ten un orzamento de 250.000 euros. Consistirá na creación dunha ampla zona de aparcadoiro con prazas para todo tipo de vehículos e a adecuación do entorno do parque, no que se dotará de 2 carrís a estrada provincial de Antas a Rodeiro. Crearánse arcéns e instalarase sinalización e alumeado. Os mandatarios tamén revisaron os labores de arboredo e zonas verdes que se están acometendo no interior do recinto e aproveitaron a visita para presentar no Concello o Plan Especial de Infraestructuras e Dotacións necesario para obter a licencia municipal de construcción das edificacións previstas. O Parque Central de Galicia contará con 45.000 metros cuadrados, onde se levantará un monolito para representar o punto exacto do centro xeográfico. Incluirá numerosas sendeiros, un parque infantil, un edificio multiusos e zonas de ocio e paseo.